Ofelia Rei Castelao é historiadora, escritora e profesora universitaria. Nace no Concello da Estrada en 1956. No 78 obtén a licenciatura en Xeografía e Historia. 8 anos despois convértese en profesora titular e catedrática en 2002. A historiadora tamén dirixiu durante 15 anos a revista Obradoiro de Historia Moderna. Un dos seus traballos destacados máis recentes é a obra El vuelo corto, Mujeres e migraciones en la Edad Moderna, coa que recibiu o Premio Nacional de Historia de España en 2022. Sentamos a falar con Ofelia Rei Castelao no Paraninfo, na propia Facultade de Historia de Compostela. A familia miña nai, os Castelao de Merín, están relacionados, en efecto, co escritor e político Castelao, que é unha rama diferente, que marcharon da Casa Central, que ten unha peculiaridade, e é que o apelido Castelán realmente é castellano, que ese é o verdadeiro apelido da familia. É un home que chega a finales do século XVI, principios do século XVII, á parroquia de San Cristóbal de Merín, chamábase Bartolomé Castellano, casa alí, e o cura da parroquia, o primeiro fillo que tiveron, puxo castellano, segundo castellano, terceiro castelán, o cuarto xa Castelao, e así derivou o noso apelido. Tive máis contacto coa figura de Castelao, gracias a que eu fui alumna, e digo gracias a, porque tuve a sorte de ser alumna en 2 anos no Rosalía de Castro de Carballo Calero, de don Ricardo Carballo Calero, en primeiro de bacharelato, que daquela se facía con 10 anos, e en cuarto. E en primeiro e en cuarto, Carballo Calero, que daba literatura española, metía bastantes informacións sobre a literatura galega, incluso facíamos moitas clases en galego, e nos falaba de Castelao. A familia Rei é moito máis imaginativa e desde o punto de vista meu tenme aportado máis cousas, non? Eu fui, por sorte tamén, moitas veces a América, e claro, cando chegas a Bos Aires, e na avenida 9 de Xullo hai un monumento a Castelao. Logo vas ao Instituto de Historia de España que creou Sánchez Albornoz, e hai un cuadro de Castelao. E no Centro Galego de La Habana, aquel cuadro xigantesco de Castelao. Entón, daste conta de que formas parte de unha tradición sumamente importante e de que son perfectamente orgullosa. Teño varias edicións de Sempre en Galicia. En esta facultade, no ano 74, que é cando entrei eu, máis da metade, bastante máis da metade do alumnado eran mulleres. Hoxe en día temos maioritariamente homes, prácticamente o 80% son homes, que é un cambio sociolóxico que se produce fundamentalmente a partir de 2007, co cambio de plano de estudios, coa entrada de Bolonia e sobre todo con números clausus, e que as rapazas teñen mellores notas na selectividade e escollen as carreiras de ciencia. Entón, este é un cambio curiosísimo, porque no ano 78 non se estudiaba nada de historia de xénero, e hoxe que se estudia non temos mulleres, co cual os alumnos non lles interesa o máis mínimo. Xa podo decir aquí, porque o digo moitísimas veces, como un aspecto crítico. Cando se empezou a facer historia de xénero? Un pouco en todas partes, porque houbo que loitar contra isto, é dicir, non contra un paradigma, digamos, conservador, ao contrario. Era loitar contra paradigmas, digamos que, ideolóxicamente avanzados ou directamente de esquerdas. Cando Estados Unidos empezan a facerse estudios desde o punto de vista racial, religioso, e logo empezaron a facerse historias da nenez. E dixo, bueno, entonces tamén será lexítimo partir a historia en dous, por que non? Pero, é un proceso lento e complexo, porque houve que desmantelar moitísimos a priorismos. Empecé a facer historia de xénero, que non empecé directamente, porque eu era a única muller en un departamento. E estaban todos mirando para min a ver esta que fai, a ver se me incorporaba a unha moda que empezou de mala maneira, porque había dúas visións completamente diferentes de historia de xénero, estaban moi pelexadas entre sí. A miña primeira experiencia foi dirixir a tese de Serrana Rial García, lamentablemente morta moi nova, e non pudo continuar a súa tarefa, pero fixeron a tesis monumental, que eu sempre subliño, non conozco ningunha tese con tantos premios de investigación como aquela.
porque realizamos todos. Era unha tese innovadora, Muller e Historia, Vida Económica na Galicia da Edade Moderna, 2000 páxinas. Naquelo era un esforzo dela e meu para convencer de que se podía facer unha historia que non era das raíñas, nin condesas, nin marquesas, campesinas, pescantinas, regatonas, prostitutas, é o que está nesa tese, doutora. A maior complicación é convencer a xente de que os tópicos que se din sobre as mulleres no pasado son falsos. O primeiro é a invisibilidade documental. Perdón? Os arquivos están cheos de documentación sobre as mulleres. En onde está o equívoco? Que cando se di eso, a xente pensa en cousas escritas por mulleres. Pero a historia de xénero non se basa en cousas escritas por mulleres. Nos notarios, que é a gran documentación da Idade Moderna, incluso de agora, non? Aí as mulleres están para todo, seguido. Entón, ese foi un tópico que nos costou moitísimo desterrar. E o segundo punto, decir sistemáticamente que as mulleres non tiñan dereitos ata o século XX. Entón, non estábamos vivas. É que, como iba a ser eso? Elas non tiñan que pedir permiso para todos os maridos. É que, claro, non podían pedir permiso se o marido a maltrataba porque tiña que ter un permiso del. Pero que é unha barbaridade. Non tiñan que pedir permiso ao marido. Simplemente a xusticia daba o que se chama unha licencia implícita e automáticamente podían denuncialo. Era outra cousa como hoxe, que non nos denunciaba. Esa é outra cousa, non? E logo unha cousa moi importante, que estudiou a Idade Moderna e que creo que agora tamén os medievalistas están revisando o que escribiron, non leeron ben a legislación. E a legislación da Europa occidental en seu conxunto é derivado do dereito romano. No dereito romano as mulleres teñen bastantes capacidades. Por exemplo, a hora de heredar, as mulleres están en pé de igualdade total cos homes. Non esperaba para nada o premio por unha razón bastante sinxela. Afortunadamente é un premio que está cambiando moito, porque antes estaba controlado, digamos que institucionalmente, por un sector moi concreto, non? E a partir de fai uns anos, o xurado, que o dá é un xurado moi amplo, e é un proceso moi complexo, porque cada membro do xurado, son 17, ten que propoñer 4 libros. Isto faise en primavera, e quedan os finalistas, que son logo os que se deciden. E había moitos libros de historia política, que é o que normalmente se viña premiando. Era un libro en que eu tiña que demostrar unha cousa, e era desmantelar o tópico das mulleres estables. Isto da muller ca pata quebrada na casa, e de que eran sempre, bueno, o mito de Penélope. Pero claro, o tema da migración non é que o sepa como historiadora, é que o sei moi ben como persona. Entón, cando iba á escola, había unha cousa que me sorprendía moito, que había nenas que tiñan as nais emigradas, non os pais. Logo os pais iban despois. Elas iban, digamos que abrindo o camiño, topaban traballo no servicio doméstico ou en unha portería dunha vila importante, Caracas, por exemplo, ou Bos Aires, e cando elas tiñan máis ou menos unha seguridade, chamábanos a eles. O que está pasando hoxe en día. En este país hai moitas máis mulleres migrantes que homes. O meu libro tiña unha intencionalidade de demostrar que o proceso que estamos vendo agora de feminización das migracións non é un proceso novo. As mulleres sempre migraron moito máis que os homes. O que pasa é que hai unha lei estadística que é que elas migran máis que eles, pero fanno en distancias máis curtas. Entón, como fan en distancias máis curtas, eran máis invisibles. No caso das migracións, a invisibilidade é un principio básico de autodefensa. Vamos a aclarar isto, porque se ti pasas desapercibido para a lei, sobre todo cando son migrantes non legales, a invisibilidade é unha parte precisamente do teu proxecto migratorio. Ir paseño a paseño e logo poder traer a familia, abrir unha conta en un banco e logo pedir unha hipoteca para comprar un piso, que estamos vendo que fai a xente que se incorporou ao tecido laboral en Europa. Cando vamos á prensa,
é unha cousa que sempre, e agora vou me repetir porque o dixen xa moitísimos medios públicos, por moito que o digan non me fan caso, os periodistas van ao que chama a atención. Entón van os cayucos e as pateras e van 3 mujeres e unos niños. Vale. Polo aeroporto de Madrid, polo aeroporto de Santiago, cada día baixan centos de mulleres migrantes e ninguén vai ao aeroporto a facer mira, hoxe baixaron 50 ecuatorianas, non? Ninguén, porque eso non chama a atención. Entón, chama a atención o estadísticamente irrelevante. Claro, están chegando centos e miles de personas cada ano, pero a prensa vai a ver o que está pasando no Estreito ou en Canarias, non? Cando eso non é o significativo. A historia da migración no mundo é a historia dun fracaso doble, dunha familia que non pode soster a unha persona, dunha comunidade que tampouco pode soster, dun Estado que non pode soster a esa persona, e logo a maior parte non fixo máis que soster un mínimo modo de vida. Eu cando vou a Argentina, vexo, bueno, hai migración galega. A migración galega, si na inmensa maior parte, cambiaron de vida, obviamente, pasaron de traballar aquí en poucas leiras e en circunstancias malas a un traballo urbano, pero non foi un gran progreso. Un aspecto que eu lle din bastante extensión no libro e que intentei buscar outros exemplos parecidos e topei algo semellante en Francia, pero non moito, que é a imaxe que proyectaron as galegas que estaban nas vilas xa no século XVII. E sobre todo en Madrid, unha parte do servicio doméstico exactamente non. Do servicio de tabernas, mesóns e lugares de, digamos que de sociabilidade, a imaxe que proyectaron elas era fácil de entender, que teña que sorprender sobre todo os que escribiron sobre elas. Cervantes, Quevedo, López de Vega, Tirso de Molina, o sea, todos os grandes, en algún momento da súa literatura falan das criadas galegas. E falan mal. Falan mal. E sobre todo Quevedo, ler o que escribeu Quevedo é algo que dá arrepíos, ¿no? Porque proxecta sobre elas todos os prexuicios que hai hoxe en día sobre as migrantes, ¿no? Que se eran paridoiras, que se eran dadas á prostitución, que cheiraban diferente porque comían cousas moi raras e sobre todo que falaban de forma distinta e moi bruta. Eso non deixa de ser unha imaxe literaria porque eso tiña éxito. Hai incluso un libro que se titula As criadas galegas no Teatro do Barroco, pero eu que son historiadora e a fondo máis, o mismito decían das irlandesas, o mismito, non? Pero eso non se fija ninguén, é dicir, en historia o que temos que facer é ver o contexto integral. O que quero dicir é que o prexuicio non é contra as galegas, é contra as mulleres de fora en xeral. E é común, das irlandesas tamén se dice que eran paridoiras, que eran lixeiras de cascos, que non sei que, non sei que. É o mismito, é que falaban raro, é que comían distinto. E todo era certo, non? Agora ben, a inmensa maior parte das galegas ou das irlandesas non se correspondía con esa imaxe. E eu por que o sei? Porque estes homes o que reflicten é o que topan nas tabernas. Pero as outras traballaban nas casas. E digo eu, se foran tan malas, nas casas nas contrataría. E a mediados do século XIX en Madrid, a inmensa maior parte do servicio doméstico procede de Galicia, parte de Asturias, e en concreto da provincia de Lugo. E aí, ao contrario do que di a literatura, a xente confía en elas. E en Portugal tamén, no teatro portugués tamén aparecen as galegas, e os galegos como personas inciviles. Claro, pero onde se representaba ese teatro? Lisboa. E o mismo decían dos portugueses do norte, non? Eu farteime de buscar na literatura críticas ás mulleres vascas, e casi nas hai, pero falaban raro, pero eran cociñeiras. Entón, esta xente nas veía. Claro, o sea que isto é un fenómeno moi chamativo porque o comportamento social global non se correspondía co que decía a literatura que reflectía. En historia, nos últimos anos, os libros que se supoñen de historia non están feitos por historiadores, non? É dicir, tense metido periodistas, non vou mencionar nombres, que reciben premios por supostos obras históricas que non teñen fundamento de ningún tipo, non? Porque é que me pareceu indignante
que xente que en súa vida fixo un esforzo metodolóxico como faga e o noso alumnado, porque a historia é unha praxis científica e que se basa nun método, e toda esta xente que non ten formación ninguna, digo, pero vamos a ver, a xente que os lee, cando vai ao médico, iría a un manciñeiro? Non iría a un manciñeiro. Bueno, pois a xente en materia de historia está indo a manciñeiros todos os días. E por que nós non nos enfrentamos con isto? Porque non é a nosa guerra. A historia, digamos que é a gran incomprendida. Non é por presumir, porque creo que somos os científicos sociales máis integrales, porque nós temos que saber de socioloxía, de política, de economía, de demografía, de todo, porque non hai cachos, a historia non se fai por cachos, estudiámoslas por cachos, que eso é diferente, pero eu sei perfectamente que un comportamento demográfico ten moito que ver xa non que a economía, que a mentalidade, é dicir, por que unha persona se casa a esta idade ou por que a casan, non? A min ter estudiado literatura, historia da literatura, en primeiro de carreira foi fundamental, fundamental, todo porque era historia de literatura medieval, bueno, greco-latina, medieval e ata contemporánea, non? Entonces, non sei, ler a Unamuno, a mí sirveume para entender parte do Quijote e parte da sociedade do século XVII. Entonces, todo está concatenado, non hai espazos valeiros e o alumnado noso, por exemplo, ahora presenta un problema de que non leen, e outra cosa máis grave, vou mencionar, non sei que cine ven, porque os grandes clásicos que citamos na clase non nos conocen, e que, por exemplo, cando falo da vida de Brian, quedan mirando e non sabían do que estaba falando, pero ningún, o sea, levan anos en que xa non conocen eso. A vida de Brian a mí levame moi útil para explicar determinados tópicos, por exemplo, a visión que se ten en América respecto aos españoles era a que tiña Castela respecto a Roma e o que tiñan os palestinos. Aquí moi poca xente sabe que no século XVI Roma era o enemigo, todos os historiadores, aquí romanos nunca fomos, aquí temos Numancia, temos isto, loitamos contra os romanos. Bueno, pois eso da vida de Brian, o Blade Runner, e que se nos perde aquí a nos, hombre, a cuarta dimensión, e que importa en historia, hombre, en historia das mentalidades é fundamental, que é o máis alada, de feito, chamabas así, historia a cuarta dimensión, que era a historia das mentalidades. Entonces, hai valeiros que é unha pena, porque a historia do cine forma parte da nosa historia, pero aparte disso é un instrumento da historia. En un determinado momento, un profesorado novo que non tiña recursos económicos para poder ir a vivir a Madrid, asentouse nas universidades que había daquela, que eran moi poucas. Estuveron aquí bastantes anos e lograron crear un equipo. Entonces, estou falando dos anos 60 do século XX. Empezou a chegar a historiografía francesa. E a historiografía francesa, daquela dos anos 60, que era o que estudiaba? Os territorios de Francia. E aquí chegou unha obra que conservamos o original, que fora un libro dos anos 50, pero aquí chega a edición de 1965, que é unha obra de Pierre Goubert, porque era un descubrimento. O sea, unha historia en donde Luís XIV non está. Iso, podese facer historia sin que estea Felipe II. E foi o que fixo, pero un proceso desde cero. E claro, que arquivos estudiaba Pierre Goubert? Os parroquiais. Onde estaban? Pues as parroquias, vamos todas ás parroquias, non? Entón, créanse unha idea de que se pode facer unha historia de Galicia con documentación de aquí, e empezando polo principio, o rural. Galicia era rural ata fai pouco. Entón, eso fixo que tuviéramos un coñecemento extraordinario. O alumnado de hoxe en día non sabe ni unha palabra de francés. E non coñecer o que se fai en Francia historiográficamente é unha perda xigantesca. Porque Francia é idéntico a nós, pero o mundo anglosajón non. Nos temos que ser leídos, eso é fundamental. Entonces, claro, nos aquí en Galicia, que en historia moderna, pues somos 15 personas. Se escribimos en galego van a ser para as 15 personas, non hai máis. E outra cousa é que cando facemos actividades de divulgación, por exemplo, a historia de Galicia, das mulleres que fixemos a Rana Maiseu, que se vendeu moi ben, porque era a primeira que se facía en todo o conxunto español, non había ningún. Logo, houve unha proposta de
facer outra versión, que non é o mesmo libro, fixemos outra versión en galego, íntegramente. Non todo Portugal entende ben o galego. Nós, cando vamos a Portugal, que temos unha relación moi íntima con eles, a partir de Coimbra para baixo, dixemos, por favor, porque o portugués do norte, aunque non hai propiamente dialectos, é bastante diferente do portugués do sur. Entón, nós tamén nos resta clientela. É dicir, que por eso pasa en todas as áreas de historia, estamos todos metidos no mesmo contexto. É dicir, que producimos para que se nos lea, claro. Logo, por exemplo, as actividades que facemos na facultade e todo eso, sí. Ahora, calquer profesor che pode dicir que está vendo un retroceso moi chamativo, que non sabemos moi ben de onde ven, que o ves, por exemplo, nos exames. Eu dou as clases íntegramente en galego. Empezamos fai uns anos en que veies que porcentualmente viña cada vez máis exámenes dos alumnos escritos en castelán, e o ano pasado xa había moitos máis en castelán que en galego. Isto é unha cuestión social, non é unha cuestión académica, porque non as clases dámolas en galego. E o que está pasando, eu creo que a mundialización tamén afecta, porque xa non se relacionan tanto entre sí, no da parroquia do lado, como que se relaciona, porque o vexo por os meus propios bolseiros, onde teñen os amigos, no mundo mundial. Ora sabemos perfectamente que non nos lee, perfectamente, a través dos grandes plataformas académicas, que hai 4 moi boas, e tens que estar aí ou non existes, salenche o mapa dos teus lectores, non? E en China teño moitos lectores. Este último libro leron en China, claro, moitos lectores, comparado co que é China, non é ningún, non? Pero é curioso que temos un lector en Alaska. Non hai cousa que eu non publique que non o lea este señor en Alaska, ou señora. Entonces, eso ten que estar en castelán porque é o idioma máis universal dos que temos a mão e que non temos que pagar por traducir, non? En Portugal teñen exactamente o mesmo problema. O portugués, claro, o mercado deles non é Brasil. Entón, que fai Portugal? Escribir casi todo en inglés, que é o que fai gran parte Cataluña, para vender a súa revista. As revistas en Cataluña ou están en español ou están en inglés, pero no mundo académico se trata de que nos lean o maior número de xente posible. Ahora, cando vou a Francia, antes tiña que falar en francés. Non, s'il vous plaît, as conferencias en español. Por qué? Porque está de moda, a segunda lingua máis estudiada en Francia, e teñen moreas de estudiantes. E entran nas oposicións. A da diversidade lingüística, unha historia absolutamente increíble e maravillosa. Claro, cando chegaron os primeiros que puxeron un pé en América e le falabanlle de todo, dixeron, isto que é, non? Pero pois non se quedaron pasmados. Por que? Porque sabían que aquí na península era o mismo. Se hubiera ido un inglés, probablemente se quedara sorprendido co que pasaba en América, pero daqui xa sabían, porque aquí en Cataluña se falaban catalán, en valenciano, non sei que, non sei cuánto, patatín, patatán, aranés, todas. E isto tamén formaba parte da tratadística do século XVI, que tamén lles fascinaba a diversidade lingüística, a pepitoria de lenguas que decía Alfonso de Valdés.